Señor Fajardo. Bueno, muy brevemente, muy brevemente. Durante a celebración da Volta a España, que algúns consideramos que o investimento que se fixo non foi para o retorno que se di que vai a ter, sino para simplemente a promoción persoal do presidente da Diputación, de feito, algunha das etapas externamente daba a volta para pasar por diante da súa casa, por un cero, mero elemento de transparencia, e creemos que de necesidade de que a sociedade coñeza, sobre todo nestes momentos donde por a suposta crise, que é unha crise provocada polos que mandan para cambiar o modelo social, donde se deixa de investir na comarca de Arousa en cosas tan fundamentais como o hospital comarcal, os centros educativos, os centros de atención primaria, pois se ten feito unha inversión, nos creemos que indecente, nunha actividade deportiva como é a Volta. Unha actividade que, si esa inversión se tivese feito en cosas absolutamente necesarias, poderían deixar fora moitos dos problemas que temos nos servicios básicos e fundamentais. Pronto, por unha mera cuestión de transparencia, para que a xente coñeza cal é a cuantía, porque non é de recibo que a Administración Pública poña cartos encima da mesa e non seamos capaces de definir cal é esa cantidad para esa actividade, nos gustaría, ainda sabendo que están mezcladas outras administracións que non teñen que ver co goberno galego, aínda que sí, co mesmo partido que ostenta o goberno galego, nos gustaría que por transparencia, porque si non se dan os datos e que non hai intención de que exista transparencia, nos gustaría que se informase nesta sede no Parlamento galego de cales foron as inversións para esas saídas da volta na ría de Arousa, que se explicase cal foi o coste a cuantía total dese proceso, canto foron das arcas públicas, canto de cada administración, para que a xente poida valorar de forma absolutamente democrática e plural si valeu a pena ou non valeu a pena. Si solamente se dan datos dun suposto retorno que é indemostrable, pero non se dan datos do que foi o custo real desa decisión, evidentemente estamos furtando a cidadanía dun elemento fundamental para defender o seu dereito. Si por eso brevemente nos queremos saber cal foi o custe dese proceso no Porto de Vilanova, pero tamén si é posible saber cal foi o custe do proceso en concreto de todo esa contingencia para elaborar ou polo menos que a cidadanía sepa si valeu a pena, si non valeu a pena e que rendimentos lle vai a dar a comarca. Si non é así, estaremos ante a ocultación de información que soe facer os responsables do Partido Popular cando gobernan e ante unha situación que, dende logo, é inxusta. Si os beneficios son tantos como se plantexan por parte do Partido Popular, deberían non ter ningún problema en poñer os datos encima da mesa. E máis, si fosen transparentes, deberían de poñer incluso poñer as facturas encima da mesa de cada un destes gastos. Si non é así, esperemos que me poida equivocar e esteña que pedir disculpas, porque hoxe dan vostedes aquí cumprida información de forma transparente e diga, bueno, pois chapó, son vostedes perfectos. Si non é así, lamentaremos que a cidadanía se lle furten datos tan importantes cando estamos convivindo nunha comarca co as cifras de paro relativo máis importantes de Galicia, donde estamos vivindo nunha comarca donde hai cero inversión en infraestructuras neste ano, estamos vivindo nunha comarca donde se teñen negado máis de 10 millóns de euros xa orzamentados para ampliación do hospital e que eso vai a provocar mortes por mala atención hospitalaria, estamos vivindo nunha comarca onde se comprometeron 4 novos centros de atención primaria e non se vai a executar ningún, estamos vivindo nunha comarca donde, por exemplo, no Concello de Vila García hai alo menos 6 centros de educación pública que teñen deficiencias incluso sanitarias a diario, e iso non se fai e se gasta noutra cousa. Nos queremos saber cal é o gasto para poder falar con consistencia desa situación, e non como nunha resposta escrita que se nos deu esta mesma pregunta, que a resposta escrita a Administración foi a seguinte: nos apoyamos o deporte e a Volta Ciclista a España igual que facemos regatas de bateis nos portos de Galicia. Si iso é unha resposta dunha organización seria, dun organismo serio, que veña Deus, ese Deus no que eu non creo e o vexe. Gracias, señor Fajardo, para darlle resposta. Ten a palabra.